a estas xentes de Bueu, de Celas de Bueu, que teñen, pois eso, un canto de Nadal curioso, único, singular, que nos gusta a todos e a todas. Moitísimas gracias. Que tal o Nadal? Ben, non? Dimoslle boa conta, sobre todo ca familia, non? Que do que se trata, estar ben. Bueno, entón, moitas gracias polo esforzo de vir e máis por de compendiar un poquinho, pois sabemos que isto é moito máis longo, pero a tele é o que ten, verdad? Bueno, pois vamos, vemos. Hai un saúdo para Pablo Carpintero, que hoxe non pudo vir, Non pudo ser. Non o deixaches igual, non? Está traballando, non? Está acabando de facer a digestión. Está acabando de facer a digestión. Saúdos, Pablo. Adiante. Somos amigos de Celas de Bueu, que nos trouxeron un canto de Nadal, un canto de Reis. Foi moi curioso, moi, como decíamos, único no mundo. E aí está. Fermoso, fermoso. En Celas. Felicidades de todo corazón, moitísimas gracias. Un saúdo para lá.